Nós en Sober falamos de rosca de Millán e nos concellos do entorno falan de rosca de Sober. O certo é que a parroquia de Millán, que é unha parroquia das máis pequenas do concello, chegou a ter un rosqueiro en cada vivenda. Digamos que o mellor 60 veciños e 60 rosqueiros. É unha tradición pois moi antigua aquí en Sober, de finais do século XIX. A rosca é un produto propio de aquí, pero un produto moi sinxelo, digamos que como un pan, pero doce, con forma de rosca. Habitualmente, os rosqueiros, como decimos, desa parroquia de Millán, máis da parroquia de Santiorxo, algún de Proendos, había máis parroquias en Sober onde se facía, pero principalmente era Millán, cocían todos os fines de semana, prácticamente do ano, porque todos os fines de semana hai festa en algunha parroquia ou de Sober ou do entorno, e distribuían casa por casa. A maiores viñan ás feiras de Sober, de Ferreira de Pantón, de Escairón, de Monforte, nas feiras do entorno, mas en feiras tamén da zona do outro lado do río de Castro Caldelas. Estaba esmorecendo, quedaba un rosqueiro solo na parroquia de Millán, e foi cando decidimos pois, un pouco darlle pulo. Hai agora 24 anos, o principal da rosca é fariña, ovo, azúcar, son os principales ingredientes. Despois, cal é o segredo? O segredo é o forno, non é o mismo nun forno grande que nun forno pequeno, un forno tradicional de casa, onde che colle pues, unha docena de roscas, e despois o lévedo, non deixa de ser un pan neste caso dulce, que marida perfectamente con que tú decidas, pero principalmente, digamos que o líder dos maridaxes é o queixo. A min nadie me aprendeu. Eu empecé, fun facendo, fun sacando, nunca tuve unha receta, nunca nadie me aprendeu, aprendino eu mesma, hasta que o primeiro, claro, costoume, sempre tens que tirar o produto, porque ao mellor non sale aí, hasta que das ca receta, pues sin máis. Ha pasado de padres a hijos, entonces ahora mismo a día de hoy las hace una persona joven, se llama Jorge. Bueno, pues aquí estamos vendiendo para que todo el mundo deguste y pruebe. Facer festas así como a Feira da Rosca, como cando é a Feira do Viño, eso axúdalle a que se coñeza o produto, porque antiguamente era diferente, a xente iba ás festas a comer unha rosca, era un manjar, agora non, entón isto darlle a coñecer valeu moito para que haxa moita máis demanda. Os veciños acordos a ir nun cesto antigo que levaban a cabeza con roscas pequeniñas da peseta, a vender, eso si o acordo. Vai todo a mao, artesanal, pero non é o mismo. Viñen comer o pulpo porque, mira, trae o meu fillo, trae esas galiñas e trae estas, trae máis por aí, que é da Asociación de Sober de Galiñas de Galicia. Parecen das antiguas, e nós comíamos moita rosca antigua, de Sober, que viñan a Pantón. E que teñen que ter as roscas antiguas? Sí, mira, así con isto por riba. Así oscuriño. Oscuriñas e compartes así pouco feitas. Pouco feitas. O sea que vostede é da zona e recorda de toda a vida a rosca de Pantón. De toda a vida de Sober, sí. Facíanche unhas roscas así pequeniñas. Nos éramos nenos e veña a comer roscas pequenas. Que quere dicir un túnel do viño? Aquí intentamos expoñer todas as referencias da su zona da Mandi, de todas as adegas ou das adegas que quixeron participar neste caso, e o que facemos é darlles unha entrada por 5 euros e que podan probar, pois hoxe este ano hai 53 referencias. Eu creo que para degustar está bastante ben, e incluso metemos rosados. Nesta subzona hai un par de rosados que saliron ao mercado este ano, e temos unha curiosidade tamén, que son dous espumosos, que tamén se fan na zona da Mandi. E un pouco a idea nosa é esa, que a xente veña, tanto profesionales como xente que lle guste o mundo do viño, que veñan a probar e a degustar sós. Hai Sevilla, Andalucía, en xeral, hai moita xente de Barcelona, hai xente de Madrid, País Vasco,
bueno, turistas en xeral, incluso hai xente de Alemania, holandeses e belgas que, bueno, que están afincados aquí na zona de Sober.